Bueno, pois aquí seguimos desde AMES nestas xornadas sobre desenvolvemento urbano. Ahora imos a chegarnos, despois de coñecer a realidade das grandes cidades, non? Da Coruña, de Santiago de Compostela, a outros modelos de cidade. Cidades para uns intermedias, cidades dese tamaño medio. A ver o que nos din os alcaldes. Quizás, en algúns casos, poden estar, como se soe dicir, en terra de ninguén, non? Non son grandes urbes, pero tampouco son vilas pequenas. Non sei se compartirán problemáticas ou non, pero imos descubrir como eles tamén foron artellando os seus modelos de cidade, por que cuestións apostan e, sobre todo, cal é a folla de ruta que eles teñen definido. Ímolo facer durante os próximos minutos coa alcaldesa de Redondela, Digna Rivas. Que tal? Moi boas, que tal? Un placer. Bo día. Tamén nos acompaña José López, o alcalde da Estrada. Bos días, alcalde. Hola, que tal? Bo día. Gracias aos dous por acompañarnos. Presentádenos un pouco primeiro a estructura, a configuración, para coñecer máis primeiro dos vosos municipios e despois así saberemos máis do modelo polo que apostades. Nada, pois do que estábamos escoitando, que estábamos fai un ratiño aí, en este caso o Concello de Redondela é un concello de casi 30.000 habitantes, con 13 parroquias. Non ten, si ten extensión demográfica dispersa, pero non tanto, por exemplo, como en este caso, que logo seguramente dirá o alcalde da Estrada, que eu fui diputada antes, e ten moitísima dispersión, máis que en este caso o Concello de Redondela. Pero aínda así, a problemática sempre está cara, en este caso, as parroquias, o rural, que ben decía María antes, e logo o que os concellos, como a primeira entidade, a primeira que estamos, en este caso, de a primeira barreira, que temos que dar solucións a moitos problemas que a veces, coa propia senda urbana, é complicado, non? Que logo iremos dicindo polos puntos que vamos dicindo, non? En este caso, no Concello de Redondela, as actuacións, sobre todo, dende o mandato que eu estou, pois van nesa línea desa senda urbana, sobre todo de mobilidade, de accesibilidade e desa igualdade universal e desa mobilidade universal que tan importante é. A obra, en este caso, case estrela, podo decir que se fixo no Concello de Redondela, no centro, por iso digo que non só son as parroquias, sino o propio centro de Redondela, a propia entrada ao Concello de Redondela, non había esa accesibilidade, non había ese protagonismo aos peatóns, e coa Praza de Pontareas, que ha quedado espectacular, que vos invito a que vayades a Redondela a visitala, va en esa línea, en esa accesibilidade, en este caso, prioridade aos peatóns, e que cando chegues a Redondela teñas esa visibilidade que ata agora non había. Estamos falando, volvo a repetir, que somos o cuarto concello da provincia de Pontevedra e que hai moitísimo que facer no propio centro urbán e, sobre todo, tamén, que logo tamén direi e comentarei, nas parroquias, que así estamos a facer todas esas accións que estamos a cometer nas parroquias que van nesa línea. É algo importante que apuntaba María, que me quedei tamén co que decía, estou totalmente de acordo. Nós temos un papel importante, en este caso, os concellos, lóxicamente, pero o importantísimo tamén é a cidadanía, en este caso, implicar a cidadanía nos nosos proxectos, que sexan tamén os que se vexan os protagonistas e as protagonistas das nosas accións, porque así esa línea, ese xeito de traballar conxuntamente, ao final escoitando, e sobre todo tamén aos máis cativos e cativas, estou totalmente de acordo. Nos no Concello de Redondela, dende que eu son alcaldesa, se está facendo así. Esos plenos municipais infantís son superimportantes, porque aí se debaten e se falan moitísimas cousas que primeiro traballan nas súas clases e que despois trasladan ao Concello para que se poda facer e que podan ver que si vale a política para algo e que logo se transmite. Ata deles seguro que se poden sacar boas ideas, Pois sí, moitas. Iremos coñecendo máis. Xa nos deixas en riba da mesa, por exemplo, esos traballos de accesibilidade. Ubicámonos tamén, alcalde, na Estrada, na configuración do seu municipio. Bueno, a Estrada é un concello do interior de Galicia, non? Ten algunha diferencia con respecto ao que vimos escoitando antes, co que pasa en Ames, co que pasa en Redondela ou nas grandes cidades. Non estamos estritamente nun entorno da área metropolitana, non? Como todo mundo sabe, Galicia ten unha realidade, o 70% da población vive no 20% do territorio. Estamos falando do eixo atlántico, non? E os dous grandes polos de desarrollo que hai en Galicia, Coruña, Vigo, e ese
esa vía de comunicación AP9, non? Fora deso, está outra Galicia, non? A outra Galicia interior, a Galicia máis rural, a Galicia onde no 80% do territorio vive o 30% da poboación moi dispersa, ademais onde costa moito prestar os servicios. Eu creo que a Estrada é o exemplo claro desa Galicia, non? Un concello que ten 20.000 habitantes, cunha problemática igual que o resto dos concellos de interior, cunha tendencia poblacional negativa, non? Temos unha taxa vegetativa negativa, temos aproximadamente en torno a 300 falecementos e 140, 150 nacementos ao ano, e desde logo, bueno, pues este é un reto importantísimo, non? Para min é fundamental manter esa estrutura territorial que ten Galicia, non? Ao final, eu sempre digo, cada un defende o seu, non? E as cidades defenden o seu modelo. Eu sempre digo que, bueno, pues, a Galicia interior é onde naceu os valores patrimoniais, os valores de verdade da nosa Galicia, non? A nosa lingua, as nosas tradicións. De nada non ten sentido, non? Que Galicia ao final acabe tendo un modelo urbano se non somos capaces de defender realmente cales son as nosas orixes, non? E aquí eu creo que concellos como o noso e outros moitos non teñen un papel importante, non? Tamén creo nese modelo, nesa transformación, e coincido perfectamente co que decían aquí os alcaldes da Coruña, os alcaldes de Santiago e María tamén, non? Que falaban dese novo modelo de vida, ese novo modelo urbano, que non necesariamente ten por que ter un impacto ou ten que ter unha decisión de vida nas persoas de irse a vivir a un modelo urbano, non? Creo que tamén, e a pandemia nos axudou a ver moito ese cambio, esa tendencia na sociedade, un cambio de vida máis amable, máis próximo con valores máis medioambientais, con preocupacións de buscar espacios máis amplios, non? E mellor calidade de vida, e eu creo que aí as vilas intermedias temos moito futuro, non? E a Estrada, pois, ten, como decíamos antes, esa tendencia poblacional, esa dispersión. Somos o concello de Galicia e o segundo de España que máis núcleos de población ten. Temos 470 núcleos distribuídos en 51 parroquias, o cual quere decir que temos unha dificultade enorme a hora de prestar os servicios con unha población tan dispersa. Temos un núcleo urbano en torno a 11.000 habitantes, temos outros 10.000 distribuídos en esas 51 parroquias no rural. Temos a gran sorte de que, pese a ser un concello interior e, como decía antes, non estar estrictamente dentro dunha área metropolitana, si que temos moi próximo concellos como Teo, Ames, Santiago, non? E facemos moitísima vida nese interlán con Santiago. Somos área sanitaria de Santiago, somos a nivel docente, a nivel educativo, universitario, somos área de Santiago, a nivel servicios tamén somos área de Santiago, e temos descentralizado tamén algúns servicios que fai pouco os tiña Santiago, que tamén nos aporta un valor engadido, como poden ser o traslado ali da Academia Galega de Seguridade, que é o centro de formación das Forzas e Corpos de Seguridade do Estado. Temos tamén o centro da Xencia Galega de Emerxencias, o 112 061, que antes estaba en Santiago e agora está na Estrada, e iso tamén nos incrementa moito esa vinculación, esa relación coa capital de Galicia, a cal nós non é que renunciemos, sino que desexamos consolidar con ese proxecto que tamén eu creo que vai a ser unha pedra angular no noso desarrollo, que é a comunicación, a ansiada comunicación coa capital, con Compostela, que é esa autovía, non? Que nos comunicará con Compostela. Eu creo que tamén nos dará un salto importante a hora de poder poñer en marcha políticas que permitan, sobre todo, fixar poboación. Se imagino que cando falamos dos retos, o tema da dispersión, no teu caso, aparecerá por aí. Antes de ir meténdonos en todo isto, falamos moito ao longo desta mañá das axendas urbanas. Vos, en cada un dos vosos municipios, con que ferramentas contades de planificación para levar a cabo todo isto? Tema territorio, mobilidade, absolutamente todos estes capítulos. Pois nos, en este caso, no Concello de Redondela, dende o ano 2020, nos adherimos ao Plan de Mobilidade, o PEMU, en este caso, que era tan importante, que tan importante, en este caso, para o Concello de Redondela. Estamos, en este caso, nesa línea, o que está comentando, no tema da mobilidade, e implicando a todos os sectores e actores, por decirlo de algún xeito, en este caso, do propio Concello. E despois, en este caso, teño que decir que, grazas á Deputación de Pontevedra, que os recursos que máis temos, en este caso, os concellos da provincia de Pontevedra, porque tanto co Ágora, con Plan Ágora,
que en este caso nos xa solicitamos varias accións nas parroquias, que é que decía, nesa mobilidade, nesas accións dos centros, tanto escolares como culturais e sociais, que son tan importantes e que gracias a plans como Plan Ágora, pois nos fan tamén esa posibilidade. E logo tamén, pois, tamén a través da Diputación de Pontevedra, o Plan Concellos, que moitas das accións e en este caso das líneas que nos dan para poder facer, van tamén en esa línea de esa accesibilidade, esa universalidade que intentamos facer. E a nivel de Europa, que tamén o comentábamos, a través da EDUSI, esa Plaza de Pontareas, como comentaba antes, vai de esas líneas, en este caso en Chapela, tamén vamos a facer agora a remodelación da Alameda, que é un espacio tamén moi importante, que é un segundo núcleo, para que non coñece o Concello de Redondela, é como dous núcleos, Redondela e Chapela, que está moi próximo a Vigo, que ao final tamén é un núcleo moi importante, de máis de 5.000 habitantes, e que tamén necesitamos que a xente que vive en Chapela poda disfrutar do propio núcleo de Chapela e ter todas as necesidades para non ter que trasladarse a Vigo, que é o que estamos a facer e a transformar, en este caso, tamén Chapela. Pero o básico, é dicir, en este caso, orzamentos que contamos, temos que decir que en este caso o Concello de Redondela ten un orzamento duns 20 millóns de euros, donde os 9 millóns se vai para persoal, 7 millóns para servicios e cousas varias. Entón, pouco nos queda. Se non contamos, en este caso, con ese Plan Concellos da Diputación de Pontevedra, que é algo que anualmente sabemos que temos eses cartos a principio de ano que podemos gastar en 3 líneas, pois nos dan esa posibilidade, senón por falta de persoal e por moitas cousas, esa senda urbana, concellos como Redondela, poder facela, en este caso, real, que sea unha realidade, é moi complicado. Imaginarvos, volvo a repetir, cuarto Concello da provincia de Pontevedra, e aínda así, as carencias e as dificultades que temos son considerables para poder facer. E no caso da Estrada, en que plan vos apoiades? En que plans? Bueno, nós temos nós subímonos ao carro destes proxectos europeos no ano 2014, non? Ata daquela non tiñamos moita experiencia na xestión. É certo que eu percibo un cambio sustancial nas políticas da Unión Europea nese período, 14-20, non? 2014-2020, no que Europa, eu creo que con moitísimo acerto, deixa de financiar proxectos e empeza a financiar estrategias, non? Empeza a poñernos a pensar as administracións locais. Coincido con María Cadaval tamén que foi moi importante esa transformación de crear unha cultura de arriba a baixo, pero que agora somos os concellos, as administracións máis próximas as que temos que empezar a aplicar todas esas estrategias e, sobre todo, o máis difícil, non? Que é aterrizar os proxectos. Ao final, eu creo que estes foros son fundamentais para poder falar do que nos preocupa aos concellos, pero son importantísimos para tamén poder ver que esas grandes políticas se poden materializar, se poden aterrizar en proxectos concretos que nos permitan, a súa vez, cumplir cos obxectivos que se nos marca e poder facer un seguimento e unha trazabilidade de todas esas iniciativas, que ao final podamos alinearnos coas estrategias que marca Europa e a Unión e os distintos organismos en relación a os 17 obxectivos de desarrollo sostible e a Xenda 2030. Eu creo que é fundamental. En esa liña, o decía antes, 2014 detectamos esa nova oportunidade a nivel de Europa. Eu creo firmemente no papel que está facendo a Unión Europea na transformación do territorio, e a partir de aí empezamos a traballar na primeira estrategia de desarrollo urbano, nas EDUSIs, e é o primeiro cambio importante. Ao final, eu tamén sempre insisto no mismo, na política, igual que en outros moitas facetas da vida, o urxente non nos deixa facer o importante, e ao final a urxencia da xestión diaria nos impide pararnos a pensar como queremos diseñar o noso territorio. En este caso, as EDUSI sí nos permitiron facer esa primeira actuación. Para mí foi un acerto, eso de cambiar a mentalidade de financiar proxectos a financiar estrategias, e a partir de aí, nos de xestionar unha EDUSI, podemos poñer en marcha iniciativas como o Plan de Mobilidade Urbana Sostible, como o Plan de Accesibilidade Universal, como a propia Xenda Urbana que estamos elaborando agora, e obxectivos son documentos marcos estratégicos
para poder implementar despois, como decía Digna, non? As distintas políticas a través da financiación ou a consecución de fondos, tanto das fondos europeos como de outro tipo de fondos, que eu creo que é moi importante, non? Que ao final non nos quedemos solo, como decía o alcalde Bugallo antes, non? Que ao final as DUSIs ou tamén estas axendas urbanas nos van a servir para conseguir os fondos necesarios para poder executala, non só quedarnos en eso, sino que ao final eu creo que debe ser un documento transversal, non? Calquer política, calquer acción que teñamos que executar, temos que alineala con esas estrategias, senón de nada vale, non? De nada vale que dediquemos esos documentos a captar fondos cando realmente, co resto dos recursos, non estamos alineando as nosas estrategias coas axendas urbanas, cos plans de mobilidade ou cos distintos documentos que traballemos. Non creo que aí é o obxectivo e, sobre todo, fundamentalmente, creo que é un cambio no modelo, un cambio na forma de traballar, na forma da xestión. Non? Simplemente, o que temos é que creer no que estamos facendo. Eu personalmente creo fundamentalmente en esa Axenda 2030, creo en esos 17 Obxectivos de Desarrollo Sostible, e o que temos que facer é elaborar os documentos que nos permitan ir camiñando en esa dirección e conseguir os obxectivos que nos marquemos e, sobre todo, despois poder avalialos. Non? De nada vale que ao final nos plantexemos en foros e en debates unhas estrategias inalcanzables, senón despois ao final non somos capaces de cumprir os obxectivos. Non? Bueno, esa avaliación, ese control, non? Que mencionaba María Cadaval, tamén hai uns intres. Pisamos terreo sobre Redondela, sobre a estrada, contádenos que proxectos, en que proxectos vides traballando, cales, ti mencionabas agora esa plaza, a accesibilidade á localidade, que máis cuestións para coñecer máis o que vides facendo, pero tamén un adianto da folla de ruta que tedes no futuro. Claro, o que comentaba e o que decía ahora o alcalde da estrada. Lóxicamente, sin recursos non podemos cambiar e transformar, non? E sen esa línea tampouco se pode facer. Pasa que as complicacións a veces, como decíamos, esas evaluacións son moi complicadas, porque a veces non temos os recursos suficientes técnicos para poder facelas. En este caso, a transformación, volvo a repetir, importante en Redondela foi no casco urbano, que é esa praza de Ponteareas, e que xa agora, en breve, xa estou comenzando con un parque, un aparcamento disuasorio que é importantísimo en Redondela. É dicir, que non se sabe ali non pode entender que un concello como Redondela non teña ese espazo, sobre todo na entrada, onde os veciños e veciñas e a xente que nos ven a visitar, que cada vez é máis, teño que decir, por o tema do Camiño de Santiago, que logo tamén comentarei, que temos dous camiños, o da costa e o portugués, que pasan por Redondela, e que somos, en este caso, somos o epicentro tamén de xente que nos visita e de peregrinos que nos veñen a visitar. Ese aparcamento disuasorio que está pegado á Praza de Ponteareas, había unha nave que de verdad, aparte de feísmo, ten moitísimas cousas máis, que cando chegas. Ese derrubamento desa nave que está aumenta por riba, moi parecido aquí a un pazo que temos o convento, en este caso de Redondela, que é un espacio que agora coa Praza de Ponteareas ganou moitísimo, é dicir, que lle damos tamén, en este caso, aos establecementos privados esa vida e esa necesidade que tamén teñen, e que esa nave estaba impedindo tanto a visibilidade como esa accesibilidade, e que con esta actuación, gracias ao Plan Concellos da Diputación de Pontevedra, imos poder facer ese aparcamento disuasorio que vai a ser, en este caso, na línea ambiental, medioambiental, de accesibilidade e de moitísimo máis que vamos a conseguir con ese espazo. Logo tamén son entradas, que parece como digo eu, este século, en estes anos que estemos falando desto, pero na outra entrada, é dicir, se ves de Pontevedra, a outra entrada é a Avenida de Santa Mariña e a Picota, que é unha zona moi abandonada, que estaba moi abandonada dende fai moitísimos anos, e que é un dos sitios tamén estratégicos por onde pasa o Camiño de Santiago, por onde a xente que nos ven a visitar, pois é a primeira visión que ten. E ese espazo vai a ser recuperado tamén, en este caso, é unha obra, estamos falando de casi 800.000 euros, que vai a transformar toda esa zona de Redondela, tamén gracias á Diputación de Pontevedra,
Pontevedra, ao Reacón, que é un dos tamén plans que a Diputación pon para poder transformar con esa línea de esa senda 2030 que nos daban puntos, en ese caso se nos marcaba para poder transformar, que vai a ser así, e a Avenida de Santa Mariña igual. E logo, en este caso, nas parroquias, que é o que comentaba antes, Chapela, coa Alameda, e con unha zona deportiva tamén que estaba abandonada e que é unha zona céntrica que os rapaces, os máis cativos e cativas fixeron, en este caso, lles dimos a estudar e a que puderan aportar, que era o que comentábamos antes, que é importantísimo, e dende que estamos, e dende que estou eu, era algo para mí primordial, que puedan aportar as súas, en este caso, o que eles pensan, o que eles necesitan e precisan, e que nos lo podan transmitir. E con ese proxecto, que o chamamos o Campito, é así coñecido, pero en este caso é un proxecto deportivo, donde se xunta toda a xuventude de Chapela, e que vai a transformar esa zona tamén. E logo, hai proxectos máis pequenos, que por eso non son importantes, que decía con o tema do plan agora tamén, que no Viso está a Iglesia do Viso, que non coñece unha parte importante e céntrica, ese cruceiro, esa parte donde a xente se reúne tamén desa parroquia, vai a ser transformada, para esa accesibilidade tamén, ese espacio único que queremos conseguir. E logo está Cabeiro, que é outra das parroquias, donde está o colexio de Portocabeiro, que é unha zona onde hai moito tráfico pesado, e que de verdad que en este caso que vamos a facer unha plataforma única para que, sobre todo, os rapaces e rapazas que acceden, e os pais e nais que acceden ao colexio, teñan esa facilidade, esa posibilidade que ata agora non hai. E volvo a repetir, por ali hai moitísimo tráfico pesado e que complica moitísimo esa mobilidade, e eso que comentábamos tamén de que os rapaces e rapazas podan ir por paseos seguros, peonís seguros, cara ao colexio, e que podamos chegar a que nas parroquias tamén, en este caso as familias, podan mandar aos seus fillos e fillas ao colexio sendas seguras. Esa é unha das tamén que estamos apostando, e que gracias, volvo a repetir, a esos plans podemos facer realidade. E moitas máis que estamos agora transformando, e que vamos en esa línea. Bueno, isto non tocante a Redondela, que transformación está levando a cabo no caso da Estrada? Bueno, nos aí, como decía antes, a aposta pola EDUSI nos obriga a redefinir un pouco todas as estrategias que tiñamos en marcha ata aquel momento, e a anticiparnos un pouco a cal vai a ser a situación que nos vamos a topar cos cambios que introduce esa estrategia. A partir de aí, nos a día de hoxe temos prácticamente o 85% da estrategia de desarrollo urbano executada, baseada fundamentalmente na mellora da mobilidade e na recuperación de espacio público para o cidadán. Isto nos obligou a traballar sobre todo na xeración, o apuntaba Digna ahora, un dos grandes problemas que temos as vilas intermedias é mellorar o espacio público sin distorsionar excesivamente a mobilidade tradicional. Falábamos antes tamén, estábamos nun choque, nun cambio claro de tendencia da evolución das vilas e das cidades, e isto leva a que moita xente non entenda cal é o papel que xoga a día de hoxe o espacio público, o vehículo e o peón. Para isto, primeiro, nos diseñamos unha rede de aparcamentos públicos gratuitos, que a día de hoxe temos máis de 1.200 plazas de aparcamento pública gratuitas situadas a menos de 300 metros de calquer punto estratégico do casco urbano, tanto sexa a nivel de servicios administrativos, sexa servicios financeiros, zonas comerciais. Esa rede que fomos facendo ben por adquisición de terreos ou ben por acordos cos propietarios das parcelas, nos permiteu empezar a concienciar a cidadanía de que o uso ou o vehículo non tiña cabida na almendra principal do entorno urbano. É certo que tamén, ante todas as, moitas veces, os grandes problemas son grandes oportunidades, e a pandemia, que tamén saliu aquí no caso das cidades,
nos dou unha gran oportunidade. Non? Empezamos a ver un cambio de tendencia na sociedade, cuestións que a mellor iban a supoñer unha transformación de anos por ese cambio de mentalidade, se acelerou dunha forma importantísima e empezamos a detectar que a xente quería espacios públicos, que quería espacios abertos, que quería espacios seguros e iso nos permiteu empezar a facer algún experimento, como comentaba Inés, alcaldesa de Coruña, non? En alguna zona onde as pechamos completamente ao tráfico, onde as abrimos para que a xente pudese disfrutar na época do confinamento ou post-confinamento e na pandemia, e iso, o espacio que se gañou non se volveu nin a cuestionar, non? A posibilidade de recuperalo ao estado anterior. Ao contrario, a xente nos veu a exixir que fixésemos unha aposta decidida por recuperar esos espacios para a cidadanía. Eso unido a que xa estaba, digamos, alineado coa estrategia de desarrollo urbano e que había tamén unha estrategia política, digamos, orientada cara a esa dirección, nos permiteu, pois, facer dúas actuacións moi importantes no ámbito urbano, dúas grandes zonas públicas que estaban dominadas polo vehículo, que eran a antigua zona onde se facían as feiras dos mércores e os mercados, que se pechaba o tráfico esos días, pero que estaba aberto o tráfico con aparcamentos durante o resto da semana, se transformasen urbanísticamente e se deseñasen exclusivamente para facer actividades de ocio ao aire libre sin ningún tipo de interferencia co vehículo. Ademais, peatonalizamos unha arteria principal que comunica esas dúas grandes zonas para darlle unha dimensión homoxénea tamén ao urbanismo. Ao final, é importante que o diseño que fagamos teña unha coherencia e sexa, digamos, fácil de interpretar e fácil de entender tamén para o cidadán. Convertimos esa gran almendra, esa gran zona centro nunha zona pensada exclusivamente para os cidadáns e para que eles poidan disfrutalo con todas as comodidades posibles. E despois tamén, nos fomos moito na dirección das políticas vinculadas á economía baixa en carbono, coa cambio do que é todo o sistema de alumbrado público. Un exemplo, a Estrada, para darvos un exemplo do que é o proxecto do cambio de alumeado que falaba antes con Blas, que tamén están eles con este proceso aquí, e que, aparte dos problemas que xenera, porque o alumeado, sobre todo no rural, é unha cuestión de Estado. Nós, por exemplo, temos un proxecto onde estamos invertindo máis de 8 millóns de euros, tamén con fondos europeos, fondos IDAE, para o cambio das máis de 15.000 puntos de luz que temos no rural e máis de 500 e pico cuadros eléctricos. Ao final estamos facendo unha transformación máis que nada para aplicar esa economía e esas políticas de reducción da huella de carbono e, sobre todo, tamén para ter un impacto directo na xestión, na economía, nas contas da propia administración, porque a día de hoxe era un dos gastos máis importantes que tiñamos a nivel orzamentario. E, sobre todo, seguimos traballando moito na dirección de mellorar e de ofrecer unha alternativa, unha posibilidade aos nosos cidadáns. Outra das cuestións que nos temos que loitar claramente por esas tendencias poblacionais, que o mellor no caso de Redondela ou das cidades non se producen, pero para min outro dos elementos importantes é poñer en valor o noso rural. E nos, con esos 470 núcleos e 51 parroquias, estamos elaborando, estamos traballando, igual que nas cidades están tendo problemas de solo a nivel residencial. Eu coincido moito co que falaban tamén aquí os alcaldes de Santiago de Coruña. É un dos grandes retos, e o comentaba tamén o alcalde de Ames, Blas, antes, que parece que empeza a haber algo de brotes verdes na parte constructiva, pero nós seguimos tendo un problema importante porque o coste constructivo é elevadísimo, a repercusión do solo tamén e fai inviable poñer vivendas no mercado. Creo que as administracións temos que empezar a pensar en poñer en valor ese solo que temos de patrimonio municipal e, sobre todo, pensar en vivendas en réximen de aluguer. Nós estamos tamén traballando algún proxecto que é novedoso en Europa, que é o co-living, que son crear zonas, sobre todo no ámbito rural, con espacios comuns, recuperar entornos rurales e poñendo a disposición elementos vinculados ca naturaleza ou medio ambiente, con a creación de pequenas hortas vinculadas a esas propias edificacións e espacios comuns para coworking, para traballo conxunto, pero cada vez poidas vivir en un entorno rural con todos os servicios a día de hoxe, con todas as comodidades, pero tamén buscando ese novo, eu creo que ese novo escenario que se plantexa
a xuventude e a xente máis nova, que é que, bueno, pois, ao mellor, non só se pode vivir ben e con calidade de vida e traballar nunha gran cidade, sino que tamén podes ter exactamente todas esas comodidades vivindo nun entorno medioambientalmente máis sostible, non? E é máis coherente. Ao final, estamos falando de coherencia na aplicación das políticas e estamos, bueno, pois, ao mellor, orientando a que a toda a cidadanía, ao final, teña que vivir confinada en un espacio urbano superpoblado, non? E, ao final, pois, creo que é importante que ofrezcamos alternativas de vida, de ocio, nun entorno moito máis amable, nun entorno medioambientalmente máis sostible e, ademais, bueno, pois creo que podendo poñer en práctica moitas das políticas e dos obxectivos que temos tamén en esa Xenda 2030. E a vosa veciñanza, como foi respostando? Piden, reclaman, agora hai demanda pois, para que continuedes recuperando espazo para eles, mellorando a mobilidade, hai que facer moita pedagogía ou houbo que facela, houbo queixas, como foi todo este proceso? É complicado, non? O comentábamos antes do que escoitei tamén, non? É moi complicado porque a cidadanía hai que facer esa labor didáctica, estou de acordo que o que decía María, hai que facela e moito, dentro dos máis cativos e cativas que xa se fai, pero logo están os maiores, os máis maiores que a veces é moi complicado que o entendan e que entendan que o protagonismo teñen que ter, en este caso, os peatóns e non os vehículos, non? É moi complicado. Nos, en este caso, coa Praza de Ponteareas, que, bueno, foi unha polémica total, pois, por todo o que conleva pois, cando faz un espazo desas características, non? Entón, bueno, pouquiño a pouco, pois, falando coa veciñanza e intentando que entren en razón, nos pasou en unha estrada, nunha parroquia que ahora me ven a cabeza, cando entrei o ano, en este caso, é unha estrada da Diputación de Pontevedra e que se fixo unha reforma na parroquia de Vilar, as famosas aceras, que ainda que non pensedes, a xente en este momento sigue pensando, moita xente, algunha non, grazas, pero moitas ainda así, de esas aceras tradicionais de sempre, vale? E cando lle quitas as aceras e lles pos, en este caso, pois, esos accesos peonís de un ancho normal, que xa debería, xa non lo tiñan que marcar ninguén, non? Que debería ser, pois, que ese 1,80 como mínimo, que ten que ser obrigatorio para esos accesos, porque a xente non o entende. Entón, é moi complicado. En esa estrada, fixades como foi, ahora que estou pensando, o que tuve que chegar a facer, porque me facían un boicot total e absoluto, é dicir, en diante do Concello, aquilo era tremendo, todos os vecinos e veciñas que pensaban que íbamos a quitar, que non sei, claro, porque antiguamente, bueno, pues, as políticas que antes había, e que grazas, pois ahora se van cambiando, non? As políticas que se facían esos muros tremendos de pedra e esas aceras espectaculares e tal, e que toda unha xente dicía, porque ese tramo anterior se fixo así, e porque agora ti ves a decirnos e tal, e a Diputación tamén nos ven a decir que nin plans estratégicos, nin nada, nin nada, non o entenden, non? Decían, eso non é posible de facelo e que ao final se transitable, tamén polo tema que se queixaban do tema do tráfico pesado que había, que iba a ser unha barbaridade, que iba a haber atropelos, que, bueno, o peor, vale, pois tuve que facer de tal xeito que pensei, digna, tens que facer algo. Entón, que fixen? Mandamos facer unha infografía donde se explicara moi ben a actuación que se iba a facer. Tuven que ir á parroquia con centos de veciños que estaban ali, explicando co arquitecto e con todo o que iba a suceder, o que iba a pasar e o que iba a tal. Ao final, se conseguiu, a xente está encantada, eu creo que xa se esqueceron de toda esa problemática que nos comentaban e que tal, pero costa moitísimo. O problema é que para poder, en este caso, chegar e que o entendan, é que é moi complicado, vale? Entón, nada, a nosa, en este caso, a nosa obriga, intentar que a xente o entenda, non cambiar ese rumbo, porque é certo que, ao final, en este caso, somos políticos e políticas, eu o digo, pero para min prevalece sempre a responsabilidade de o cargo que temos e o que temos que trasladar, e que cara ao futuro se vexa que o que fixemos vai en esa línea, non? A veces é moi complicado, porque se queres contentar
contentar a todos e a todas é moi difícil, pero non podes, é dicir, isto é como esa responsabilidade que temos que ter, esa responsabilidade que se nos marca e que temos que creer, é dicir, que eu me creo que ten que ser, que Redondela ten que ser esa Redondela accesible en todos os niveis, a todos os niveis, non? E que falta moitísimo por traballar e que pouquiño a pouco, grazas tamén ás asociacións, os colectivos, que teño que decir que en este caso suman moitísimo e que nos apoian moitísimo, vas traballando en esa línea, pero que cho fan moi complicado a veces entendelo, e máis, o decías tú agora, é dicir, os nenos e nenas nos dan a veces moitas leccións, porque son os primeiros e primeiras que din, oye, non, pois eso non o queremos así, pois o queremos peatonal, o queremos non sei que, o queremos, sabes, os propios nenos e nenas, non? Me pasou outra cousa, se me deixades ao conto tamén, que iba a facer un espazo en cesantes que tuve que parar porque só era o cambio que estaba o uso do espazo estaba mal en este caso había que cambiarlo para poder facer as accións que queríamos e que os rapaces e rapazas estaban de acordo de facer un espacio polideportivo con este caso a parte de pistas en este caso de patinaxe que non había, fixaros en Redondela non hai un sitio, un lugar onde os nenos e nenas podan patinar e facer outros deportes e que será a línea, o levei tamén cos rapaces e rapazas, o teníamos falado, mima, os veciños e veciños case nos fan unha manifestación, e só era o cambio, vale, pensando que se sacaba ese torreiro, ese espazo para aparcar, para cando van á misa, ou para a festa, que é un día ao ano, non? Lóxicamente sigo aí traballando, seguimos aí traballando, tuvimos que paralo porque non o entendían, pero estamos traballando para que entendan que ese espazo é necesario, que todo ten cabida, explicando as cousiñas, pois o vas facendo, pero bueno, que doado non é. E costou tamén na estrada explicar, non? Ao final falamos de que os veciños recuperen esos espazos, non? Pero bueno, sempre hai para mostra o que acaba de contar a alcaldesa de Redondela, non? Costa moito. O que pasa é que eu creo que o que máis costa todavía é que participen. Eu creo que apuntaban antes que en Santiago, por exemplo, que sí que hai unha maior participación, que hai, digamos, moita xente creando, innovando e que ten moito que decir en estes procesos. Eu a sensación que teño non coincide con eso. Eu creo que a xente todavía non está moi sensibilizada ca cultura da participación neste tipo de procesos. E eu digo con experiencia da parte da elaboración da Estrategia de Desarrollo Urbano, que hubo que tirar dos colectivos, das asociacións, para que participasen nas mesas e nos chegasen as súas aportacións a ese documento. Nos costou tamén a elaboración do plan de mobilidade e accesibilidade, tamén conseguimos implicar colectivos que están moi sensibilizados con este tema, pero non tuvemos tampouco moito éxito co resto dos colectivos, e ao final, creo que teño a sensación de que todo o mundo está a expectativa de que quen ten que levar a iniciativa é o Concello e ao mellor non hai moita, ou ao mellor non hai moita cultura da participación, non? O fixemos tamén nunha experiencia piloto con un dos ámbitos que desarrollamos no entorno urbano tamén con un proceso de participación pública no deseño do propio espacio público. Fixemos un concurso onde abrimos a posibilidade de participación de estudios de arquitectura, se presentaron, quero recordar que 12 estudios de arquitectura de toda Galicia para diseñar ese novo espacio que lle chamábamos o Campo da Feira. E no proceso de elaboración decidimos que, tiñamos un equipo, un comité que era o que iba a decidir os tres proxectos, os tres mellores proxectos técnicamente, porque claro, tamén abrir un proxecto destos sin saber cales son as repercusións técnicas ou orzamentarias era moi complexo. Se fixe unha elaboración dos 12, se elixiron os tres mellores e se fixe un proceso de participación pública onde todo o mundo pudo opinar cal era o proxecto que máis axustaba a ese entorno, non? E eu creo que participaron en torno a 280 personas dunha población de 20.000, non? E nos costou que participaran esas 280, non? Ao final, si é certo que na sociedade está
ese mantra de que a xente quere participar, que quere implicarse na elaboración das iniciativas, pero despois ou non eleximos ben as canles de comunicación con eles, ou a veces, eu creo que é unha reflexión que debemos de facer, non o transmitimos ben, non? Porque eu creo que a veces, pois eso, non funcionan como deberían. E vindo o caso da xenda urbana, pois ao final sí que é certo que te encontras situacións que ao final te sorprenden por positivas, non? Eu a semana pasada, non anterior, me fixen un percorrido por todos os colexios de infantil e primaria da Estrada, neste caso, bueno, por a nosa singularidade, temos 3 colexios de infantil e primaria no casco urbano e 4 colexios fora do casco urbano, no ámbito puramente rural, non? E me reunín, citei ali, bueno, gracias á colaboración do profesorado, a todos os nenos e as nenas que están matriculadas en quinto e en sexto de primaria, os xuntamos nos espacios que teñen de ámbito colectivo nos coles. En total foron máis de 500 nenos e nenas, e, bueno, pois ali lle expliquei, porque eu creo que é importante facer os partícipes o que consistía o novo escenario que nos enfrontamos, no? Período 21-27, novo período de fondos europeos ordinarios, a Xenda 2030, Obxectivos de Desarrollo Sostible, bueno, fundamentalmente para que lle sonase un pouco toda esta información, para explicarlle nunha linguaxe asequible cales eran os retos do futuro e para decirlles, oye, nenos e oye, nenas, sabedes o que significa 2030, non? Oxe, os que estades aquí, tendes 11 e 12 anos, no 2030 seredes maiores de idade, empezaredes a colaborar na construción do futuro das vosas vilas, do voso pobo, do voso territorio, non? E é importante que eles tamén se vayan implicando para despois poder conseguir que toda esa sociedade sexa participativa, non? Foi unha experiencia extraordinaria, a verdade é que vos lo recomendo porque, aparte de recibir un montón de información, como decíamos antes, non? Son unha fonte de información inagotable, tamén percibín que, bueno, eles se sinten orgullosos cando participan tamén destos procesos e cando se lle dá a relevancia que realmente teñen, non? Ao final son eles o capital do futuro e, polo tanto, de nos depende que, independentemente de que vayan collendo competencias en materias fundamentais, como poden ser as matemáticas, a lingua ou o inglés, tamén é importante que lle empecen a sonar e que adquiran competencias tamén na responsabilidade que teñen como sociedade, que son hoxe, pero como os responsables das decisións que teñamos que tomar no futuro. E mencionaba a alcaldesa de Redondela que ás veces hai falta de recursos. Que aspiracións tedes no tocante a financiación a que, bueno, podería chegar, non? No futuro, no presente, a curto prazo, para que podades seguir desenvolvendo proxectos nos vosos municipios? Nada, o estábamos comentando, ¿no? Os fondos que en este momento, claro, os propios recursos municipais son escasos, non daría para poder facer esa transformación que merece, e logo están o que estamos utilizando, que son os fondos europeos, os fondos EDUSI, que son os que nos dan esa posibilidade, e logo que decía eu tamén da Diputación de Pontevedra. Hai outros organismos e do Estado que tamén se están aportando, e logo, claro, temos que intentar que todas as institucións, organismos públicos vayan en esta línea, non? En a línea de poder darnos esa posibilidade de poder transformar, porque senón é moi difícil. Está moi ben a teoría, é dicir, está moi ben esa línea, o que estamos falando aquí, estos foros, están estupendos, non? E, lóxicamente, eu son das que penso que sí, somos a primeira línea, os concellos, en este caso, somos os primeiros que estamos nesa línea e que debemos de transformar, pero que necesitamos ese apoio, tanto económico como tamén, a veces, técnico, porque é moi complicado. Lóxicamente, imaginarvos os concellos máis pequenos, porque entre o malo, pois son un concello mediano, non? En este momento, pero, lóxicamente, aínda así, as dificultades para poder acadar esos obxectivos son moi complicadas, tanto económicamente como a veces tamén técnicamente, non? Porque tanto, como decía agora, tanto en persoal, a nivel técnico, o Concello de Redondela ten moita complicación, porque para poder executar esa EDUSI, esos fondos europeos, cando cheguei non había esa, en este caso,
esa persoa ou ese que pudiera executar esas licitacións, esos pregos que leva tanto, que tuven que, con un programa especial, específico, para contratar durante 3 anos, con fondos propios do Concello, contratar a esa técnico, esa técnica que me pudiera facer esa xestión para poder conseguir esos obxectivos, poder chegar aos prazos, que son logo unha locura, os concellos poder chegar aos prazos que nos marcan para poder conseguir, porque a administración pública ten lóxicamente, as súas líneas, as súas prazos que hai que cumprir e que a veces son moi complicados, porque unha licitación, poder facer uns pregos, estamos falando de meses e meses, e que todo vaya ben, e que non se complique, e que non haya nada. Entón, poder, ao final, que se plasme e que se formalice en tempo e forma, se nos complica moitísimo. A que porta se pode seguir tocando, non? Eu creo que, no meu caso, no caso da experiencia que teño eu despois de 11 anos, eu a día de hoxe, despois de ter pasado pois, como ano 2011, 2012, 13 anos de transición, eu creo que agora non é unha cuestión de fondos, sinceramente. Eu creo que é unha cuestión de xestión. O gran problema, o gran cuello de botella que temos é a capacidade para xestionar todos os recursos que pode estar a disposición dos concellos ou das administracións que vayan un pouco na línea ou alineados ás estrategias que marque a Unión Europea. Eu creo que a día de hoxe se poden conseguir fondos para calquer tipo de proxecto. Creo que hai que ter claro unha estrategia, temos que ter claro ese traballo de estrategia, temos que ter un equipo técnico que nos acompañe. É prácticamente insostible hoxe en día, imposible seguir o ritmo. Nos o falábamos nas últimas reunións, estamos renunciando a proxectos de fondos Next Generation ou proxectos do plan de resiliencia porque non temos capacidade de xestionalos en tempo e forma, cos plazos que se nos marcan, nin con a urxencia que temos que facer esas licitacións. Para nós, por exemplo, no caso da Estrada, estamos centrándonos moito na elaboración desta axenda urbana, nos vamos a centrar tamén moito na captación de fondos no período 21-27, os fondos ordinarios. Eu, unha vez máis, son un firme defensor das EDUSIs, creo perfectamente no modelo EDUSI, me gusta, ademais, me encontro cómodo traballando en ese modelo, alineando, traballando en esa dirección, eu creo que podemos conseguir os recursos suficientes. É certo, o apuntaba Digna, o modelo de financiación da Diputación nos permite tamén, nos dá moita liberdade a hora de poder xestionar esos fondos do Plan Concellos. Eu creo que a nivel de infraestructura, de xestión municipal, a captación de fondos é bastante, digamos, se se traballa ben, eu creo que se poden obter resultados, pero xa digo, o collo de botellas que temos as administracións, ao final temos que pasar todos por un departamento, por un tamiz, o mismo tamiz, Departamento de Intervención, Secretaría, a tramitación tamén dos proxectos co Ministerio e con Europa non son áxiles, son bastante complexas, moi burocráticas, e iso ralentiza moito a execución das obras, pero eu creo que debemos estar moi atentos porque, e creo que ademais é moi acaído este foro, porque a xenda urbana vai a ser esa punta, ese proxecto necesario para que despois neste período 21-27, que como todo o mundo sabe, sempre tardamos 2 anos aproximadamente, 2 anos e medio en xestionar os fondos ordinarios, empezarán a salir a mediados deste ano 2023, estemos todos preparados na parrilla de salida para poder presentar os nosos proxectos e poder executalos. E marcando a data do 2030, e xa para rematar dunha forma moi breve, que Redondela, alcaldesa, pois ves, ou che gustaría che ver, que municipio de A Estrada, con que deseño, con que proxectos? O que estábamos comentando agora, eu creo que o que todos e todas queremos cara a ese 2030 é non só os cascos urbanos, é dicir, que sean esa transformación que están sendo xa en este momento, senón eu vou máis alá, que a preocupación tamén é o que estamos intentando chegar, que son as parroquias, esos centros rurais que tamén é onde se moven e toda a ciudadanía quere, despois da pandemia, que estábamos comentando, onde poden disfrutar sen ter que desplazarse tanto a vila, en este caso a Redondela ou a Chapela, que podan ter todos os accesos, e para eso
seguimos traballando e si é certo que o que estábamos comentando antes de todos os impedimentos que temos técnicos, pero tamén os recursos económicos, sí, está ben, temos os recursos, en este caso de Dúside, pero hai recursos máis, non sei como explicalo, máis de día a día, decir, ti preguntas a calquer veciño ou veciña dunha parroquia e o que quere é que se lle asfalta o camiño o que en este caso se sea accesible. Eles falan dun asfaltado de camiño, pero nós estamos vendo facer esa accesibilidade neses camiños, non? E para facer eso nos fai falta, si, en este caso, pois máis recursos económicos que a veces non temos, e que son proxectos máis pequenos, pero que son tan importantes como o proxecto grande que estaba falando eu antes da Praza de Pontareas. Para a xente de Redondela e para a xente que ven das parroquias a Redondela, esa praza é importantísima, pero tamén importantes os seus camiños do día a día, que en este caso en Redondela, pero anos e anos e anos de falta de asfaltado e de mantemento e de hacer esa accesibilidade, volvo a repetir, desas aceras, ese de todo que hai que cambiar e transformar o rural, e que non é tan doado, tanto económicamente como en este caso tamén técnicamente, porque lóxicamente necesitamos ese apoio dese tal. Por moitos cartos que é certo que a nivel da EDUSI, que sí que temos, claro, nos marcan unhas líneas que a veces adaptalas ao rural non é tan doado tampouco, e que necesitamos por outras líneas ou por outros organismos ou institucións que nos axuden para poder transformar non só o casco urbano, non só as vilas, senón tamén as nosas parroquias, que creo que tamén teñen dereito e que para min é a asignatura pendente que temos que traballar. Alcalde, o mesmo, a Estrada, 2030, que queres ver? Bueno, pois eu quero ver unha vila conectada cas infraestructuras, cas grandes infraestructuras de comunicación, quero ver unha vila conectada con Compostela e polo tanto con unha estación de AVE, un aeroporto internacional como ten Santiago, non? A menos de 15 minutos. Unha vila que siga tendo un impulso, que podamos seguir mantendo vivo o latexo do comercio a nivel comercial. Se apuntou tamén aquí, e a veces nos pasa un pouco desapercibido, non? A importancia que ten para as vilas intermedias ter un sector comercial potente, non? E aí me gustaría ver unhas vilas que resurden outra vez da actividade comercial, da dinámica positiva do pequeno comercio, que é fundamental para que as nosas vilas poidan seguir tendo pulo, e unha vila que poida ser capaz de integrar o rural e o urbano coa potencialidade que iso ten. Non vamos a competir cas grandes cidades, sería moi osado ou imposible pola nosa parte, pero sí buscando a coherencia, non? De que se queremos xerar ese novo modelo sostible, temos que pensar no territorio, non? E como podemos facer que toda a poboación poida vivir nun territorio cada vez cunha economía de proximidade, cunha economía circular, cunha economía sostible na recollida e no tratamento, por exemplo, dos residuos, ou, por exemplo, unha economía que permita, ou unha sociedade que permita que a xente poida vivir en un entorno medioambientalmente sostible, máis amable, e onde non ten por que renunciar a ningún tipo de servicio por vivir en un entorno máis rural que a vivir en un entorno urbano. Hoxe en día temos conectividade, hoxe en día temos servicios, hoxe en día temos, eu creo que todas as posibilidades a nivel de educación, sanidade e servicios básicos, e desde logo creo que o rural é a gran oportunidade que ten Galicia, tamén para ofrecer unha forma diferente de vivir, e eu creo que esa demanda social chegará. Ao final, eu estou convencido, eu sou un ruralista nato, pero creo que a vida nos entornos urbanos está mudando, e a mentalidade da xente está cambiando, e creo que estas vilas intermedias volveremos a ter outra vez unha oportunidade de ofrecer algo completamente diferente, pero sobre todo que mellore sustancialmente a calidade de vida das persoas. Bueno, pois o papel desas vilas intermedias a exame, a análise no marco destas xornadas de desenvolvemento que hoxe estamos celebrando desde aquí, desde Ames. Gracias por compartir os vosos modelos, as vosas apostas, que sigades executando todos estes proxectos que sean en definitiva en beneficio dos vosos veciños e veciñas. José López Campos, alcalde de Astrada, grazas por acompañarnos. Moitísimas gracias a vos pola invitación. Digna Rivas, alcaldesa de Redondela, grazas tamén. Moitas grazas a vos.